Os traballadores do Servizo Municipal de Emerxencias do Carballiño reuníronse de novo nunha concentración na Praza Maior. Hoxe estiveron secundados polos sindicatos CIGA, CNT, CESIF e Comisións Obreiras, entidades que veñen apoiando a súa causa dende o inicio. Reclaman unhas condicións de traballo dignas e os equipamentos necesarios para acudir a elas. Aseguran que seguen sen ter noticias de cando se realizará a mesa de negociación, que semanas atrás se puxo para o 24 de abril e que non se celebrou. Aquí unha vez máis polas mentiras do goberno municipal, xa que levamos escoitando durante varios meses que están dispostos a negociar, que queren negociar. O alcalde dixo nun pleno que se convocaría a mesa de negociación en semana e media. Isto foi xa fai 2 plenos, estamos hoxe no ordinario de maio e seguimos esperando por esa mesa de negociación. Tanto o concelleiro tamén en declaracións a medios dixo que estaba disposto a negociar e a última data que se deu, que foi na mesa de negociación de productividade que se fixo fai unhas semanas, era precisamente o 24 de abril e seguimos sin mesa de negociación, non hai unha convocatoria oficial e polo tanto, pois unha vez máis seguimos soportando as mentiras do concello. Estamos na mesma situación que estábamos cando empezamos con todo isto, é dicir, nós seguimos sin equipamentos de protección individual, seguimos sin medios actualizados disponibles para poder facer os nosos traballos, seguimos con o noso salario que está ao mínimo interprofesional, seguimos sin persoal, estamos ahora mismo somos 12 operarios, pero hai unha persoa de baixa e outra a media xornada, é dicir, realmente somos 10 persoas e media. Seguimos exactamente igual nas mesmas condicións laborais que tiñamos, o Concello ata agora negouse a escoitarnos, xa o vimos tamén nun pleno no que intentamos participar e tampouco se nos escoitou, e a última moción que se presentou por parte da oposición e que foi aprobada realmente pois quedou en papel mollado porque bueno, pois non se levou a cabo tampouco. Co cal pois nos vemos abocados a ter que salir á rúa. Vemos ademais que a cidadanía cada vez apoia máis a causa porque, como xa dixemos moitas veces, o servizo de emerxencias é un servizo esencial para esta vila. O parque de bombeiros non abarca solo o Concello Carballiño. Do mesmo xeito, iniciaron unha recollida de sinaturas o pasado día 30 de abril durante a feira e que continuará nos vindeiros días. Efectivamente, sí, comezamos unha campaña de recollida de firmas na feira de fin de mes do día 30 e de feito, bueno, pois vamos a continuar con esta recollida durante as vindeiras semanas, pois se está repartindo por distintos comercios da vila para que a xente, a cidadanía que queira asinar para apoiar a permanencia do servizo e un servizo digno, sobre todo, pois poidan sumarse a esta causa.